Ola María, benvida ás nosas entrevistas na corentena, entrevistas que estamos a facer con artesáns da zona de Compostela. Hoxe queremos falar do teu proxecto de María Feijó e que mellor que xa que estamos contigo que nos contes ti mesma que o que faz, cal é o teu traballo. Hola, moitas gracias por invitarme a esta charla ou este coloquio. Traballo en pintura, basicamente, pasión pola pintura. Estou centrada basicamente nun soporte que é a seda. Entón, para min a pintura é pasión, emoción, é unha ferramenta creativa que me permite expresarme e a seda, pois, porque para mí é un soporte, pois, extraordinario, o sea, é un luxo, non? Ora fai 10 anos, xusto, que teño a carta de artesán e que estou baixo a marca de Artesanía de Galicia. E iso me ha permitido, pois, poder salir á rúa, feiras, donde hai unha selección de artesáns, que estamos todos máis ou menos nas mesmas condicións, me refiro á hora de expoñer nos seus traballos, e permiteume salir da miña casa, por decirlo así, non? E para min eso foi, pois, maravilloso, porque obviamente é unha porta aberta onde ti te sentes moi identificado por toda a xente que tamén fai un traballo, pois, similar ou de artesanía, artístico, bueno. E aí estou, aí estou. Estamos falando do teu traballo, da pintura, de que traballas con seda, pero aínda non falamos exactamente de que é o que fas. Fas panos, non? Como que levas posto. Perdona, claro. Que máis de tipo de cousas fas, non? Coa pintura e coa seda. Basicamente o que fago é eu tenso a seda sobre un bastidor e fago un traballo de pintura e logo esa pintura ten un proceso de fijación con vapor para que se poida lavar e se poida utilizar como unha prenda normal. E centrime basicamente un principio nos panos porque para min levar ese pano ou esa peza de seda pois é como unha peza refuxio ou amuleto, non sei moi ben como expresalo, pero a min dame seguridade, dame esa sensación de caricia, algo envolvente, algo que me fai sentir ben. Entón é algo moi personal, porque todo o que fago é algo que a min me apetece ou me agrada, non? De sempre. Entón, por iso me centrei nos panos, basicamente, pero, bueno, logo fun evolucionando con esas sedas, empecé a confeccionar bisutería, todo moi creativo, feito á man e, sobre todo, sin prisa e no momento, basicamente. Estou vendo que estamos no teu taller, non? Estás agora mesmo no teu taller, que está en Santiago, non? Sí, estou en Santiago, sí. Ajá. Aí entendo que o que vemos detrás é onde fas normalmente os teus panos. Sí. Sí, unha habitación grande onde hai bastante luz e donde, bueno, pois, onde eu me encerro, por decirlo así, aquí non hai reloj, aquí solamente hai, pois, eso, non teño ningún dibuixo previo a hora de poñerme a traballar, simplemente ese momento en el por iso me agrada, por iso me gusta o que fago, porque a pintura me sorprendendo, eu simplemente me deixo levar e moitísimas veces cuestión de azar, donde, wow, de repente surxe algo que te encanta, que te enamora e xa está, e se non, pois aí continúas cos pinceles, cas historias. Xa estamos vendo o que levas ti agora mesmo posto. Non sei se tes algo máis por aí que nos poidas ensinar. Teño, bueno, esta é outra peza de seda, bueno, outro pano, este é unha peza grande, de 2 metros por 90, non sei se apreciades os colores, pero basicamente isto é unha acuarela, onde todo vai aí moi fluido. Sí. A seda ten esa capacidade
quero dicir que conserva o seu brillo natural, a súa caída, porque todo este proceso de pintura logo ten unha fijación con vapor, que o que fai é que a pintura sobre a seda se comporta como se fora un tatuaje sobre a pel, sabes? Con vapor, a seda abre o poro, como a pel, a tintura penetra aí nese poro e xa se queda. Ajá, Entón, a pintura, aquí non hai dereito nin revés, está totalmente integrada no tecido. ajá. É bueno, unha característica moi especial, non? Que sigue sendo esa peza de seda, pero que leva pois toda esa armonía ou esa sintonía de colores. E despois á hora de lavalo, temos que ter algún cuidado especial? Pois con cariño. Con cariño, á man, inda que parece moi frágil, realmente a seda é máis ten máis dureza do que parece, que pasa que obviamente pois non se pode retorcer nin nada desto, non? Basicamente deixalo secar sobre unha superficie lisa, un tendal destos que temos na casa de alas, e logo admite plancha normal como unha camisa porque non hai nada sintético, é seda 100% natural, Ujú. xa é si admite plancha normal, sin máis problema. O sea que si se pode usar, lavar, pero obviamente a man. Moi Sí. ben. E falabas tamén de bisutería, non sei se tes algunha cousiña por aí para Mm, ensinarnos? Mira, con esa misma seda, ves, por exemplo, aquí un collar, bueno, unha gargantilla, donde a seda está tesida, ten volumen, pero nada de peso, o sea, isto é todo super lixeiro, todas as pezas son moi lixeras, obviamente, Claro. e ten pois esa armonía de colores desa peza pintada. Logo aquí hai outra cousa tamén así como máis, falamos sempre do mismo, desa lixereza, desa armonía de colores. Ujú. Logo teño por aquí pois tamén uns pendientes. Mira, este é unha cousa así tamén super lixeira. Vale. Bueno, os que levo tamén son uns aros que están forrados con seda, non sei se se pode apreciar, que Sí. tamén é volumen, pero nada de peso. Ujú. E que máis che podo enseñar? Bueno, aquí hai outro, bueno, teño, sí, un montón deles. Este outro así lixeiro Sí. tamén, outros modelos diferentes de pendientes. Aquí estos son con trociños de seda, Ujú. ves? Están aí Moita colocados. imaxinación, moitas pezas diferentes, non? A verdade é que tes aí Mm, moita Non variedade. son todas, créeme. Bueno, levo un anel, non sei se o ves, que Sí. tamén está, É con que unha seda. seda que está cosida entre sí, facendo como unha espiral, unha cosida con un hilo tamén de seda, que iso pois tamén todo volumen e Ujú. nada de peso. E logo, bueno, pois teño obra gráfica, teño algodóns pintados, ves, este un coxín destos de unha loneta con color. Aquí a pintura ten unha expresión diferente porque a pintura sobre o algodón non queda dentro do tecido, sino que é algo superficial, pero é como isto de todo terreno. E logo, pois, esa obra artística de lienzos, bueno, mil historias, todas relacionadas ca pintura, basicamente. E onde podemos ver todo o teu traballo e onde se pode tamén comprar? Sí, mira, eu basicamente o que fago é unha feira de artesanía, que unha feira que se fan todos os anos en Coruña, chamase Mostrar. Este ano seguramente non poderá ser, pero bueno, aí é onde eu todo o ano me dedico a facer cousas e logo nesa feira é o momento de mostralas e de compralas. Ao mesmo tempo tamén teño unha páxina web que obviamente non a teño pois coidada como tería que ser, porque non hai tempo para tanto, nin é precisamente o que máis me guste facer, Ujú. pero bueno, está aí obviamente, e logo pois redes sociales, Instagram, Facebook, e bueno,
este tempo no que estamos ahora tan especial está servíndome para moitas cousas, pero entre outras para darme conta que é importante esa forma online, que non é a que hasta ahora eu estuve Porque utilizando máis. tes tenda online tamén? Sí, nesa páxina web tamén hai tenda online, pero claro, cada vez que fas unha peza necesitas unha fotografía que sea coherente, que mostre tal cal é o teu produto, non é fácil, entón vais deixando, porque, bueno, pois, eso, a forma directa que hasta ahora era Ujú. que utilizaba. Entón, Entón, bueno, pois como pensas que vai a cambiar algo agora que estamos con pois esta sí. situación de pandemia? Claro, obviamente, isto, primeiro, a min personalmente sirveume para darme conta realmente de que, bueno, xa sabía que isto era a miña pasión e que isto era o que realmente me apetecía hacer, era para o que creo que me sale de forma natural, espontánea, independientemente do traballo que hai detrás, non? Eso, para min son días de estar moi comigo mesma, e un pouco, pois eso, neste taller que é un pouco o taller refugio, e despois para darme conta que isto vai cambiar moitas cousas, obviamente, porque, bueno, tamén estás conectada co exterior e eres consciente. Eu xa sabía que había un mercado aí, online, pero obviamente non me había posto en serio a isto, non? Creo que agora é o momento de retomalo e plantearmo pois como unha ferramenta, unha tienda virtual, que non era o que precisamente a mí máis Ujú. me emocionaba, pero bueno, obviamente o que hai e, bueno, aí E o vamos, pouco a pouco. aí vamos. Tendo inspiración, non sei, para outro tipo de materiais, como estás facendo? Sí, basicamente, eso tamén foi algo que me truxo esta historia, non? Porque eu tiña outros soportes que me rodean, donde tamén traballo, pero que non os he sacado un pouco á luz, baixo a marca que teño, non? Esa marca personal. Porque, bueno, sempre me pareceu que ase de algo que eu podía levar posto, que era algo que non tiña que explicar demasiado, que xa se vía, que era algo que entón deixei un pouco de lado pois todos que son os algodóns, esas cousas que son de andar pola casa, de trote, a parte toda de obra sobre lienzo, que a min me apasiona esa obra grande onde, un se esplaya e, buah, e todo eso tiña, pois, no taller, pois, por aquí, entre medios, porque non sempre estou pintando seda, obviamente. E toda esa parte eu non a había exteriorizado, non a había enseñado, máis que as persoas que veñen por aquí e falan comigo. Entón, estou pensando que sí, pode ser o momento de ampliar ese campo que solamente mostraba e, bueno, que entre o aire. Básicamente, esas ganas de salir e de que entre. O sea que está servindo para moito. A min personalmente para moito, sí. Está moi ben ver tamén esa parte positiva do confinamento, que igual Sí, pois conseguimos entender claro. pois que abras máis a túa arte, a túa forma de traballar. E non sei que Sí. sería o primeiro que che gustaría facer unha vez agora que poidamos empezar a saír á rúa? Bueno, pois o mismo que a todo mundo en principio, que é salir á calle e poder encontrarte con outras persoas, non esa sensación de tristeza, porque ao principio cando iba á compra, pois era como, madre mía, a xente non che mira, todo o mundo vai, non sei, volví a casa con certa angustia ou con tristeza, todo está vacío, non hai, bueno, escoitas os páxaros, que é fantástico, pero non, estás totalmente como, pero que está pasando? Con mal corpo, non? Volves a casa con mal corpo. Entón, teño ganas de salir á calle, de cruzarme con persoas que sonrían, que che saluden ou que non, pero, sabes? E despois, sobre todo, pois poder acercarme aos familiares que agora pois non podo acercarme aos amigos. Teño unhas ganas de abrazar a alguén de verdad, o sea, de transmitir, de velo non a través dunha pantalla. Eso é como
o que máis boto de menos, non? É o primeiro que vou a facer en canto se poida, non? Sin ese risco de medo, de eso é duro, eso é duro. Pois É esperemos, o primeiro que vou a tratar de facer en canto poida, eso, esperemos a nivel personal, que sí. sexa pronto, mentras non poidamos a ir a ver o teu traballo, o teu taller. Decías antes que tes páxina web e redes sociais, pero aínda non as nomeamos. Dime cales son o nome da túa web e o nome das túas redes sociais. Sí, a miña web é www.mariafeijó.com. Logo teño Facebook e Instagram. En Facebook son María Feijó igualmente. E en Instagram son Feijó _barra María. Pois nada, Bueno, animo a todos a seguirte aí nas redes sociais, en Facebook, Instagram e tamén na túa web, a coñecer o teu traballo, que polo que nos enseñaches é precioso. moitas grazas. Moito ánimo para estes días que nos quedan na casa e que vaya todo moi ben. A ver se pronto vemos tamén, non sei, algunha exposición, non? Xa que estás traballando en novas Pois sí, cousas e proxectos. Nada, son ilusións que teño aí. pois nada, recórdoche que na revista Pincha falamos moito de cultura de arte, así que nada, xa nos avisará se hai algunha expo de María Feijó para visitar. Moitísimas grazas por esta entrevista e moitos bicos e un abrazo, xa que quedes moi moi grande. Moitísimas gracias, Rebeca. Ha sido un verdadero placer. Moitas grazas por todo. Grazas.